Xugábamos a un que as pequenas xugábamos a un que chamaban o da piedra, que era saltar e pasar a pedra unha raia adiante, non dar na raia, xugábamos ese. Despois xugábamos tamén todos os pequenos e as pequenas xugábamos á pelota. E despois ao escondite, porque onde estaba a escuela era unha escuela vella, e había unha aira do veciño e tiña un palleiro, e xugábamos ao escondite tamén. E pois non había outros xogos, non. Claro, cando éramos máis pequenos aínda, facíamos uns carros e as vacas eran unhas espigas esvagadas de maíz. E puñámoslles as cordas, todo para chamar as vacas, cousas desas. Eu facía moito cos pequenos porque no meu barrio non había ningunha pequena. Só había outros dous pequenos que eran primos meus. Entón, claro, as cousas miñas eran todas de pequenos. En vez de ser de pequenas, de xugar cunha muñeca, pois xugábamos cun carro. Facía con eles.